As lousas de pedra da fachada do edificio Isla Esmeralda en Noia viñanse abaixo fai un mes. Pero este feito non colleu de imprevisto aos veciños do inmoble. Aseguran, viven entre humidades e filtracións de auga dende que se mudaron ao edificio. Nos levamos con este problema moito tempo. Desde o momento que empezamos a vivir no noso edificio xa empezan a chegar problemas internos no garaxe, humedades nas vivendas. Son un total de 50 vivendas afectadas, 30 das cales de protección oficial. Beatriz comprou o seu piso no ano 2008 e, segundo explica, os problemas van a máis. Por agora os veciños fixeron frente a unha reparación de 50.000 euros, pagámoslo nunha cuota única e, bueno, temos un problema bastante grande na comunidade porque, claro, hubo que desprender os tres petos dos tres edificios, entonces é unha obra grande de gran complejidade. En 2016 gañaron o primeiro xuízo contra a promotora do inmoble e no 2017 a Audiencia Provincial volveu a darlle a razón. Temos ganadas xa unhas sentencias xa que ejecución, pero a día de hoxe ainda non están rematadas as obras. Case 3 anos despois, as solucións non chegan e piden axuda. Pedimos axuda aos partidos políticos, ao Concello, pedimos axuda un pouco á vivenda, pedimos axuda un pouco a que nos digan como temos que facer, os pasos que temos que dar a seguir, guiarnos un pouco. Este mesmo sábado, os afectados do edificio Isla Esmeralda convocan unha concentración ás 12 da mañá na Rúa do Curro de Noia. Demandar que así non se pode construir Noia. Noia ten que ter unhas calidades básicas para a edificación. Mobilízanse para ter unha vivenda digna.